Chámame Rocío Leira e nací no ano 1979 nunha pequena aldea do concello de Cee, que é Pereira. Resido agora mesmo en Santiago, pero sigo mantendo moitísimo vínculo co pobo de Cee, a onde regreso cada fin de semana e tamén en todos os períodos de vacacións e de lecer. Para min, a figura da muller é sempre como dun caleidoscopio, porque en nós, nas mulleres, conviven distintas facetas cada día. Entón, un pouquiño, eu mirando o meu propio caleidoscopio, gustaríame distinguir tres tipos de facetas e comentar en cada unha delas como vexo eu a igualdade de xénero. A primeira delas sería a miña faceta como matemática, coa miña formación da rama das STEM, onde considero que a día de hoxe siga habendo grandes diferenzas entre o xénero masculino e o feminino. Basta pisar algunha das facultades de calquera dos campus galegos para decatarse que nas aulas, por exemplo, de carreiras como enxeñería informática, matemáticas, moitas outras enxeñerías, siga habendo moitísimas menos rapazas que rapaces, o que indica que aínda hai que seguir moito traballando, sobre todo creo que nas referentes en ese tipo de formacións. Realmente non hai ninguna justificación para que isto sexa así, porque realmente as capacidades, hai estudos científicos de revistas prestixiosas que avalan que realmente as capacidades matemáticas, por exemplo, non entenden de xéneros, non hai ningún tipo de desigualdade natural que faga que os homes teñan como máis facultades para exercer ese tipo de profesións. Entón, eu creo que máis ben se debe a certos sesgos ou certas desigualdades de tipo social que levamos arrastrando dende fai moitos anos. É curioso, por exemplo, na miña carreira en matemáticas, realmente hai unha certa igualdade de homes e de mulleres, pero curiosamente está moi relacionado coas saídas que ten a carreira. Cando fai uns anos estaba máis orientado á docencia en institutos, aí sí que había un crecemento de mulleres nas aulas, pero no momento en que, como os actuais, que as matemáticas abriron moito o seu abano, o seu campo de actividade, dirixidos a banca, a empresas, a enxeñería de datos, aí de novo volve a haber unha baixada das matrículas femininas. Resulta, a verdade, que como moi curioso, como se as mulleres xa tivésemos adoptados uns certos roles laborales e según como vai evolucionando unha carreira ou non, nos matriculamos máis ou menos. A miña outra faceta que quería comentar é no campo da escrita, como escritora que son. Creo que tamén, aínda que se avanzou moitísimo nos últimos anos, na literatura galega segue abrendo grandes desigualdades, que aínda que, por exemplo, nos órganos de poder, na Real Academia Galega, aínda que nos últimos anos houve moitísimas máis numerarias mulleres, a diferenza segue sendo clamorosa, está dirixida maioritariamente por homes. Logo, a nivel de poder editorial, as grandes editoriais segues dirixidas por xénero masculino. E iso, ao final, sempre representa unha certa desigualdade, porque fai que, ao final, as obras que escolla un editor, por gustos, por sesgo de xénero que sexa, prefiran a veces máis as obras de un home que as dunha muller. Co cual, aínda que nós, as mulleres, lemos máis, os clubes de lectura son fundamentalmente femininos, eu que percorro moitos deles, é apabullante a cantidade de mulleres que hai e os poucos homes que hai. Producimos máis, pero ao final a visibilización é moito menor, porque sempre acaban publicando moitos máis libros os homes, saen á rúa, teñen máis visibilidade que as mulleres. E logo, a nivel de premios, aínda que Galicia igual casi é un sitio especial, e sí que hai unha gran potencia feminina, a nivel de premios nacionais, de premios do Nobel, a diferenza entre homes e mulleres é apabullante tamén. Avanzouse moito nos últimos anos intentando diminuir eses desequilibrios, pero segue sendo aberrante a diferenza de premiados nos Nobel masculinos e femininos, por exemplo. E a terceira parte do meu caleidoscopio que quería un pouco comentar é a do emprendemento. Eu fui unha emprendedora dende moi nova e iso é algo que realmente, sobre todo cando tes unha formación alta, é moi difícil atopar mulleres emprendedoras. As porcentaxes exactas non as sei, pero sí que hai un emprendemento feminino moito menor que o masculino. Parece como que a nós nos educan ou hai un certo sesgo como para buscar un traballo como máis estable, un funcionariado, sobre todo cando tes unha formación universitaria moi alta. En cambio, como que os rapaces están como máis os educan como máis proclives a seren eles emprendedores. Eu iso noteno moitísimo. Ninguna das compañeiras coas que eu estudei
acabaron emprendendo, non? Sempre buscaron pois, traballos, en certo modo, que se ven como máis cómodos ou máis estables, non? Sin embargo, sí que tuvimos moitísimos compañeiros que ao longo dos anos que emprenderon. Entonces, creo que tamén pois, é un aspecto no que temos que mellorar, porque o emprendemento ten moitísimas dificultades, pero creo que, dende o meu punto de vista, que tamén resulta moi gratificante.